A miña nai tamén era unha costureiriña bonita, como a de Rosalía e como túa nai. Todas e todos somos a suma constante de moitas primeiras veces. No, é que eu, se puidera defender tanto como fas ti a lingua, pois estaría moito máis contenta comigo mesma. A lingua é unha ferramenta fundamental para traballar no eido sanitario. A comunicación, unha boa comunicación, é clave. Recobrar todo o aire que se esvai. Deste xeito, ademais de ensinarlles vocabulario e ortografía, tamén nos estamos achegando a un mundo cultural en galego ao que moitas veces non teñen acceso. Como sabería a señora Lela que Arturo en galego era Artur? Que tipo de sabiduría tiña ela? Esa sabiduría innata, interxeracional. Que me pasa a min co galego? Por que esta teima co galego? E deime conta de que era algo así como, pois, unha historia de amor, non? Espero que marchedes de aquí con moitas portas abertas e moitas ideas para o futuro da lingua. Un prazer.